Non lle digo máis que eu conocín a Picasso. A Picasso? Sí. Ten un meu primo. Coruña L, unha Sara Picasso. Sara Picasso. Moi bon coche. Chupa bastante. Chupa bastante. Tamén meu primo písalle moito, pisa. De feito, enterrámolo antes pola tarde. Xa, entendo. Logo seguro que vostede coñece a Dalí. Dalí? Algún conozco Dalí. Ainda non conozco a todos de aquí. Pa canto máis os Dalí. Sí. Home, Dalí pode che conocer a un, conozco un suelto, pero non che conozco. Daqui si, daqui do Roncadoiro conozco a todos. Hasta Manolito da Choca, que lle falta un huevo. Conozco xente. Xa. Logo que me di de Van Gogh? Non xogou no Madrid o que ele xoga ao fútbol. No, é o que xogou na selección, non xogou no Madrid. Moi bon xogador. Eu son moito de Raúl, como aragonés. Logo Goya gustarálle tamén. Hai que ter tamén xogadores da canteira. E Boyan é un dos grandes talentos, o do Barça. Xa é do Barça, non? Pois non, é un pintor, o autor da Maja desnuda. É outro distinto. A baja é o que estou esperando eu que me den a mí o gobierno. A baja laboral, e non me queren dar. Hija, ai. Eu xa non sei se vostede é un chistoso ou se é parvo. Chistoso. Aquí está. Espere que a coloque. Espere. Ai. Que lle parece? Pero non dixera que lle faltaba un brazo. O brazo. Leva talco, hombre. Faltaba o brazo, faltaba. Pero que pasa? Levámoslo ao compoñedor. Sí, a Mañollo. Compoñedor moi bueno. Foi o que puxo a andar a Ronaldo. E mira ahora Ronaldo que anda como un buxo. Sí. Apetecelle un pasteliño. Que faz? Pero a escultura tiña o pastel antes. Tiña o antes o pastel, como non iba a ter antes, non iba a coller agora, se non mataba yo. Pero, vale, o do pastel non me lembro, pero antes tiño abaixo. E agora sou eu, non? Hai que matalo de pequeno. Dios. No, pastel non mo veo, pasa que é usted que se fija moito. Mire para ali, hombre. Déixeme. E o pastel? Onde vai o pastel? Dios mío. Pastel, sí, pastel. Tú sí que queres pastel. Pastel de plátano. Por favor. Descarado. Marcho. Aquí están pasando cousas moi raras. ¡No sabes estudiar, mato! ¡A mis brazos, pierna! Isto non yo perdoo. Que vergonza. Señorita Castaño, volva. Non traes a alegría que tiñas. Tú non traes a alegría que tiñas tú antes. Eu mato vos. Fermín, macho, cálmate. Como vas a romper unha estatua griega, macho, do período clásico tardo-romano? Ou conseguide os cartos para pagar a contribución aos odes homes mortos. Non hai que verdad, Fermín? Ele sigue. Tucho, vas botar 15 días con talco. Ese tío non vin eu así nunca, como está ahora non vira nunca. Macho, pues oiches, ou conseguémonos 15.000 euros de turno para pagar a contribución, ou senón, tiki-taka. Salinas! Tiki-taka non, Tucho.